Desde BDS Galiza e Galiza por Palestina que estamos a facer unha serie de accións este Nadal para ter presente a Palestina en todos os ámbitos da sociedade. Xa fixemos unha campaña que está colaborado co boicote do BDS co tema do comercio no Nadal e agora queremos lembrar neste Día dos Santos Inocentes, neste Día da Matanza dos Inocentes, queremos denunciar a matanza están documentados máis de 11.000 crianzas asasinadas en Gaza. É unha cuestión que estamos aterrados polo silencio que hai basicamente internacional e queremos seguir denunciando. Vai haber unha serie de accións todos estes días seguindo que o tema non hai Nadal sen Palestina, unidos tamén a outras accións que están a facer na Cisxordania, en todo o mundo, que nestas datas non podemos deixar de falar e que a xente que crente ou que non é crente non podemos ter estas datas, mencionar Belén, mencionar Palestina sen estar a mencionar o masacre en Gaza. Esta é a nosa denuncia de hoxe. Crianzas de Gaza non son unha ameaza. As crianzas de Gaza non son unha ameaza. As crianzas de Gaza non son unha ameaza.